Non creo que faga falta. Cos ollos do pensamento. Dentro de mí, ti non cabes, mais podes meterte dentro. E fora de min, non sabes a que soa o meu silencio. Esa é unha das adiviñas que aparecen no libro de Antón, na sección 5, é a adiviña número 85, que se presenta como adiviñas de adiviñón que por facer que facía un argalleiro argallou. E o amigo argalleiro está aí presente. Estamos aquí para presentar un novo libro do muñeiro Antón, Antón Cortizas. Un libro maravilloso que nos devolve a ese mundo ancestral de sabiduría que se transmite entre xeracións mediante o tempo e o xogo compartido. Permitídeme que en un minuto ou menos cubra a obriga protocolaria de presentar o libro para logo facer un par de reflexións sobre literatura que a mí personalmente me fascina. Muiño do Vento, a nosa entidade e a Asociación da Veciñanza de Canido, estamos orgullosos de poder presentar outra das criaturas de Antón. Debo, en primeiro lugar, agradecer a vosa asistencia e máis nestes tempos de convulsión que nos devolve a ese mundo ancestral de sabiduría que se transmite de xeracións mediante Veciñanza. Eva López, en representación da editorial Galaxia, que corre coa aventura da publicación e a distribución do libro, e Eva Lobeiro Vilaré, estas obrigas protocolarias que comparta con vosotros algúns aspectos que considero máis fascinantes do mundo da literatura. Os seres humanos, unha vez adquirida a capacidade de comunicación oral, pronto aprenderon a xogar coa lingua, convertindo nun xogo emocionante, que a par lles permitía desenvolver habilidades no uso desas ferramentas necesarias para apropiarse do mundo. Para iso, nada mellor que crear misterios e propoñer o seu desentrañamento. Os xogos da lingua e a literatura, como as adiviñas e trabalingua, serviron durante moito tempo para que os adultos ocupasen parte do seu tempo xogando e introducindo aos nenos e as nenas na poesía e tamén no relato. Huizinga, un filósofo e historiador neerlandés, ensinounos que o xogo existiu antes que a cultura e engade que a cultura xurde e se desenvolve como xogo. As adiviñas constitúen un xogo oral que aínda na actualidade mantén eses fortes lazos coas orixes da literatura oral e está íntimamente vencellada a figura literaria da metáfora. A creatividade está na origen das diversas formas metafóricas e mediante elas e a súa recurrencia vanse afianzando nas mentes dos nenos e nas mentes das xentes as estructuras e nocións vencelladas a un modo particular de coñecer o mundo, de interiorizarlo e de convertirlo en propio. Así, cando menos nos lo ensinan, en tal, Laycock Johnson, en un libro que se titulaba Metáforas da vida cotidiana, que se escribiu en 1980 e que se foi publicado por Cátedra en 1976. Xogo e palabra xúntanse e mediante o xogo realízase a aprendizaje, a transmisión de sabiduría e o adestramento nas habilidades propias do pensamento, entre elas esas características que agora mismo solemos chamar pensamento lateral. Por iso as adiviñas están presentes en todas as instancias, cando menos en todas aquelas que atopan
autores como Sigmund Green, Ferrol, Andersen ou tamén Jorge Luis Borges na literatura en castelán, Joan Perucho na literatura catalana, Italo Calvino na literatura italiana, Álvaro Cunqueiro na galega, ou na literatura europea que nos é máis próxima que deberíamos considerar como propia, como nosa, na literatura portuguesa, Fernando Pessoa, que presenta unha outra forma, esta creo que é extrema, de imaginación, consistente en repensarse como a outro, crear heterónimos, crear a poetas como Alberto Caeiro, Ricardo Reis ou Álvaro de Campos. Antón, co seu libro, achéganos a orixen do mundo da fantasía e permítenos gozar tanto cos enigmas que presenta como coas solucións que dá. Ao explicarnos as solucións tamén é un goce poderlas ler. É nos imposible imaginar un mundo sen historias, sen contos e sen xogos. E por iso é imposible imaginar un mundo sen libros que integren nun todo eses elementos e nos devolvan ao mundo lúdico do xogo, o misterio e a aprendizaje. Por iso, volvo a precisarvos a adiviña que comecei esta palabra, esta presentación. Estou calado, mais falo cando me atendes con xeito. Abonda con que me mires cos ollos do pensamento. Dentro de mí ti non cabes, mais podes meterte dentro. E fora de mí non sabes a que soa o meu silencio. Se alguén ainda ten problemas para adiviñar esta adiviña, sempre pode consultar a página 209 do libro de Antón. Paso a palabra a Eva. Boas tardes a todos. Eu son Eva López, que teño en representación da Editorial Galaxia. A verdade é que vou ser moi breve, porque o que quería era dar as grazas a todos por estar aquí. Nestes, como decía Rafael, nestes momentos que están extraños que nos tocou vivir. Darse as grazas, sobre todo, a Antón por confiar en nós para convertir un objeto o que pasa pola súa cabeza, o que investiga, o que estuda, e darnos a oportunidade de transmitirlo aos rapaces e aos grandes tamén. Como decía Rafael, non son para os pequenos, son para todos nós, vamos pensar, vamos soñar ás veces, a verdade é que creo que un libro que vai facer gozar a todos os que se decidan a ler. É un libro de nós que ten unha particularidade que pode utilizar para calquera sitio, non ten unha orde, ainda que sí ten unha estructura, non ten unha orde definida. Entón, pode coller en calquera momento que teña ganas de botar a mente a pensar e disfrutar non só da nosa cultura, sino tamén da historia. Directamente a Eva Loureiro, que tamén nos acompaña hoxe, para que podamos ilustrarnos tanto ela como Antón. Moitas grazas. Bueno, boa tarde a todos e unha vez máis agradezo a presenza, evidentemente, ao acto, porque xa dixemos, nestes momentos están arroupados por outros seres humanos e penso que é máis de agradecer que nunca. Entón, para mí que foi un placer cando me convidaron a presentar a todo, non só por o meu imaginario como cativa, porque eu desde pequena teño libros, ainda que non me parezca que son agora, e este home de xa toda unha carreira literaria nas súas constas, e non só desfrutei eu das súas, digamos, das súas obras, sino tamén cos meus propios fillos, que vai cos xogos de Merlin, e para mí é algo que me emociona, non? Poder estar ao seu lado e coñecelo en persoa e poder pues, disfrutar e ensinarlle poder compartir o que disfruto cando obras así saen a luz, non? Eu penso que
hai un conceito fundamental do que falou Rafael no principio, que é a oralidade. A oratura, que se denomina moitas veces esas obras literarias que son orais, que non están recollidas en libros, pero que pertencen a, digamos, a tradición popular, que se divulgan de boca en boca, e que son fundamentais para a humanidade, que nos fan ser seres humanos e axudan a comprender a nosa historia, a nosa cultura e a nosa maneira de ser. E digo, esa oralidade en África hai un ditado que se di habitualmente que un vello que morre na biblioteca que esa, digamos, esas ensinanzas ou esa cultura que vai transmitindo oralmente pois, aos seus netos ou aos seus fillos, etcétera, etcétera. Entón, eu penso que o labor que emprendeu Antón neste caso é moi importante. A min parece, desde logo, porque a recolla de adiviñas que nos apresentan neste primeiro volume, e iso é algo que tamén gostaría de explicar. Bom, en primeiro lugar, aparece a editorial decidiu partir o corpus que chegou a recabar a Antón en dous volumes porque lles parecía que era excesivamente grosso, ¿no? para os rapaces, pois, e as rapazas, encontrarse con un libro tan grosso. E aparece tamén a partir dos 8 anos. Eu nisto discrepo, ainda que comprendo que hai que a verdade é que gostei moitísimo da leitura do libro e xa pois teño 44 anos, así que evidentemente supero con creces estes 8. Ben, centrándome na obra de Antón, el dispuxo, como aparece recollido desde un inicio, pois dividir o corpus en función pois do tipo de adiviñas coas que se encontrou. En primeiro lugar, o seu primeiro epígrafe, por así decir, se remete para as adiviñas de tradición oral que recompilou. Neste caso aparecen 127 en total, e neste compendio a verdade é que o mundo rural está moi presente, evidentemente porque o noso pasado, os nosos ancestros vivían no mundo rural, non? Entón, as referencias aos animais, ao río, á lúa, ao sol, digamos que son as solucións, porque iso sí que é importante e que me encanta, que no solucionario que falaba Rafael, onde podemos procurar, pues, cando non somos capaces de chegar ou de adiviñar cal é o significado desa adiviña, temos un solucionario final que me encantou porque Antón, como bon mestre que é, ensínanos, alén digamos, pois, da solución desa adiviña ou das posibles solucións, porque ás veces hai máis de unha, tamén nos ensina vocabulario e nos ensina a entender ou a desvendar como se construiu unha adiviña. Entón, ás veces, por exemplo, a min, que fui criada na cidade, se me escapa determinado léxico, pois máis ligado, pegado ao agro, que me encantou, desde logo, coñecer e aprender grazas ao traballo de Antón. Entón, iso é algo que me parece importante salientar. Pero xa digo que o máis salientável é a oralidade, e a oralidade e a mosaicalidade e ese gosto pola reiteración é moi típico digamos, dese tipo de adiviñas. Entón, por exemplo, temos a número 34 que di cal é que non adiviñe ben burro é. Entón, temos as resonancias esa oralidade, por qué? Porque as persoas din as adiviñas de viva voz.
Entón, un ten que estar moi atento, ouvido, para ver o que nos están dicindo, non? Por exemplo, na número 120 di no alto tece, no alto está, no alto tece, a tece lá. Entón vemos esta musicalidade, esta reiteración, esta rima que é tan típica da oralidade, e non é por acaso, sino porque para aprender as cousas de memoria é moito máis fácil acudir á rima. Hoxe en día, en que a poesía, digamos que xa prescinde do metro e da rima e pois porque xa levou a cabo outro tipo de camiños e evolucionou para outras vías, aínda temos a música onde nas cancións sin que siga habendo a rima e siga habendo esas reiteracións. Por qué? Pois porque as cancións as que escoitamos precisamente por iso. Entón, esa oralidade esa característica da oralidade segue presente, esa musicalidade natural segue presente nelas, non? Tamén, algo interesante que gostaría de salientar é Antón é mestre e, como tal, o didactismo que está presente nesta obra é moi evidente, pero tamén debemos pensar que ese didactismo está presente nas propias adiviñas. E hai unha, por exemplo, a 122 que di: no medio do ceo estou, non son luceiro nin estrela, nin sol novo nin lúa bella, quen che serei eu daquela? Pois non é máis que o que está no medio do ceo, que é o eu. Entón, ese didactismo tamén implícito nestas adiviñas pareceme salientável porque tamén servían para ensinar os maiores perante as adiviñas, ensinaban aos cativos e as cativas pois a ler ou a entender esas primeiras letras, non? Tamén é interesante que o veremos noutros epígrafes deste momento, pero sí que gostaría de conversar con Antón, se me permite. Pregunta, que eu como son xorto. A ver se consigo unha resposta, pero deste primeiro bloco que de adiviñas de tradición oral, interesaríame saber como, digamos, como chegaste a elas, como conseguiches reunir tantas, porque xa sei que isto só é unha parte, que vai haber outro volume delas, e é un volume considerável de adiviñas, non? As adiviñas de tradición oral, algunhas moi poucas, comparado co número que é, algunhas moi poucas foron xa da miña historia, da miña infancia, non? De que nós brincamos tamén con adiviñas, de alguma maneira, por infelizmente, ou felizmente, depende como se queira mirar, a maior parte delas eran en castelán, porque tamén as adiviñas formaron parte do libro didáctico, bueno, didáctico daquelos libros moi didácticos non eran, non? Pero do libro didáctico que temos tamén acceso a algunhas adiviñas. Pero tamén adiviña un xogo oral, de oralidade, claro, evidentemente. E como eu son dos afortunados, das persoas afortunadas, de que tive unha infancia de rúa, non había televisión, e, polo tanto, había que disfrutar da grande televisión que temos, que é a natureza e o exterior, non? E recordo que unha das brincadeiras que facíamos era, cando estaba mal tempo, chovía ou calquera cosa, juntábamos 3, 4, 5, 6 cativas e cativos nun portal de calquera das casas do arredor, aquí na Rúa da Tocha, ali abaixo, e poñémonos ou a cantar un romance, ou a contarnos unha historia, ou ás veces tamén alguna adiviña polo medio salida aí, e xogábamos con. Mas eso non é suficiente para este corpus. Este corpus foi, pois, pola miña profesión, foi gracias ao meu traballo que tive a fortuna de gozar durante toda a miña vida laboral, que foi a escola, non? E hai unha proposta, xa que eu fixen propostas de adiviñas e tal, pois na miña primeira aulas, que foron aquí os propios barrios, ali, mas o gordo, o grosso, está en Carnota. O meu primeiro destino foi a Carnota, ali pasei apenas 2 cursos. Empezáronse a dar naquel ano 81, creo que foi, curso 80-81, curso 80-81, e foi cando se comenzaron a dar as aulas de lingua galega, e preparáranos antes a un pato de docentes para impartir esas aulas, e eu apunteime de cabeza para iso. Empecé ali. Daba clases de matemáticas, de ciencias da natureza e de lingua galega. E como unha actividade.
cunha actividade que propuxen ao alumnado da Lei de Carnota. Todas as persoas da miña aula eran galegos falantes. Foi unha fortuna para min, porque aprendín tanto ali naquele apenas 2 cursos. Pois que lle propuxen unha actividade que era que a riqueza cultural que había, que era moito, non só cultural, bueno, cultural sí porque abrangue todo, pois que como traballo escolar, simplemente en vez de a redacción de a ver se chogo non chogo, non, vamos a facer para valorar o idioma que falamos e para valorar a cultura e a literatura oral que temos, vamos a recoller cantareas, que ali lle chaman cantareas, e non quero máis palabras para sempre, esa cantareas, e non lle chaman nunca coplas, nin outra cosa, cantareas. Pero vamos a recoller cantareas, tríades, adiviñas, refráns, cosas así pequenas. En principio pensaba que iba a continuar coa narración despois de contos, historias e tal. E empezaron, pois eu pensaba que iba a ser un traballiño de unha semana e punto, non máis. Pero todas aquelas rapazas e rapaces de sexto de primaria, bueno, daquela de XB, sexto, sétimo e oitavo, cursos exactamente ahora mismo non se dirían sexto, sétimo e sétimo e oitavo, pero foron ao final todo o mundo, non? Todos esos tres. Que empezaron a traer, viñan con papeliños, traían cargadiños de papeliños con cosas anotadas. Foi impresionante. Tan impresionante que eu digo que aquel traballo desde non é un só un traballo escolar de facer a redacción de puntos, non. Quedou guardado. Empecé a catalogar, a ordenar esas cousas. E foi tan fantástico iso que o alumnado aquel non son contentos con iso, estaban felicísimos de ter todas as cosas, senón que bastantes, inventaron cantareas. E traían cantareas inventadas. Naquele momento eu tiña aquela filla recén nada, ou seña nacida, non é que fora nada, senón que era nacida, e aparecemos ali nas cantareas daquela nada, que era outra das intencións, como é a intención deste libro tamén, non? Que outra das intencións é que ti recolles da tradición algo para despois que te quede na cabeza, se tes memoria, no meu caso, se tes memoria así ben cimentada, eres capaz despois de volver outra vez e con ele comunicar a outras persoas. Daí ven ese fato. Logo falamos de outro fato que é importantísimo, ou máis aínda, que este, pero seguimos o rollo. Sí, podemos saírnos do guión que non hai ningún problema. Non, porque a seguir o seguinte epígrafe son as adiviñas, digamos, de bibliografía, non? Que recolles ou que tomaches en prestado de determinado volume. Que o volume de bibliografía é bastante completo, polo que parece. A ver, hai traballos bibliográficos de recolla da tradición oral desde o século XVIII, bueno, hai anos anteriores tamén, pero así máis visible desde o século XIX, sobre todo, non? Cando houve moitas persoas que descuidaron no noso país a literatura de tradición oral. Como eu antes comentei que no grosso deste primeiro apartado de recolla directa por nós, sempre digo nós porque é o alumnado que principalmente traballou aí para recollelo, non? A pesar de que tamén collín algunhas. Bueno, pois, que este fato que tal, eu ali nada máis que estive nestes 2 cursos. No ano seguinte pensaba en seguir e continuar con esa recolla da tradición, con a narrativa que tamén hai, por eso está publicado todo nun libro que despois publicado en Xerais, que é Ao pé da Laxa da Mó, porque deu para un libro de 400 páginas. Foron máis de 1000 cantareas as que trouxeron, 240 ou 50 adiviñas, 300 non sei que tríades, 20 ou 30 ou 40 romances, non hai recordo cal, e algúns ainda trouxeron tamén contos e narracións, e bueno, que tamén van incluídos. Pois, sabes, este fato de adiviñas non é completo para o que hai xa recollido. E como me interesaba divulgar algunhas que completasen isto, accedín tamén a bibliografía. Que moitas son tamén versións. Moitas veces son a mesma adiviña, versións diferentes. Sí, eso explicámoslo despois tamén. É moi interesante. Interesante iso. E aí teño unha pequena telma. Entón, esa recolla foi complementada con iso. Para iso, eu falei con 2, 3, 4 persoas vivas actuais que teñen libros
que teñen traballos sobre adiviñas, dos deles coñecidos a través de internet, buscando e tal, porque é unha máquina maravillosa, unha ferramenta maravillosa, por si queremos facer cousas, internet como ferramenta é maravillosa. Despois ten os seus problemas como todas as ferramentas, claro. Bueno, pois, este foi moi generoso, por exemplo, con o grande libro que ten Paco Martín, o seu Que cousa é cousa, está tamén editado en Galaxia, que ten cerca de 1000 adiviñas ali recollidas tamén de oralidade e tamén da bibliografía, evidentemente, que todos bebemos da mesma auga, non? E por iso vai este complemento, non? A súa autorización deles e de outros que ainda non teñen libro publicado, pero que aí é moi importante tamén citar un asunto que no século... Bueno, despois explicar para mí cosa porque teñen unha presentación, un detalle. De acordo. No, si queres, seguimos con o seguinte epígrafe, digamos, que un par de epígrafes pequeniños, digamos, non? Pero non menos importantes, que son as adiviñas que narran unha historia, que aquí aparecen nada máis que recollidas 12, e que a min a verdade é que, de feito, algunhas lembraba de cativa, porque cando hoxe en día falamos da modernidade dos microrelatos e que se nos diga, pois mira, que hai desde que chama un xénero narrativo novo, digo, pero isto xa estaba inventado hai moitos séculos, non? E para mí, a mí a verdade é que me parecen microfábulas, máis que porque xeralmente os protagonistas son animais, non? Entón, aquí recolles 12 e moitas son versións da mesma con diferentes as onomatopeias e a maneira de falar é simpática e eu creo que os cativos deben estar escachando de rir cando escoitan. Por exemplo, esta número 7 que fúnguele, fúnguele, estaba fungando e pínguele, pínguele, estaba pingando. Se pínguele, pínguele non pingara, fúnguele, fúnguele non fungara. Entón, agora adivinade cal é a esfera. O reto fica aí, non? Entón, este epígrafe, a verdade, que me resultou bastante curioso. Foi, non sei, unha improvisación, realmente, non? Cando estaba construindo a armación do que iba a ser un libro para mí, pois vin que había un grupo determinado dese tipo. A resposta non é o arado, nin é a mazá, non é unha palabra, non é un sustantivo, nin é un verbo, senón unha pequeniña historia. Fúngule, fúngule, que vai ser fúngule, fúngule. Fúngule, funga. Pero que pasa algo, se algo que funga, e este creo que lle pasou tamén, non? E a ver por que lle pasou iso, e non lle pasou outra cosa. Entón, vin ese grupiño de aí, pareceu-me interesante, non sei, distinguilas. Igual que o seguinte, que me preguntarás tamén, facémonos os dous xuntos. Sí, o seguinte é moi interesante. O seguinte son adiviñas que se responden, que se solucionan con cálculos matemáticos. Os cálculos, os supostos cálculos, porque unha das intencións de moitas adiviñas é enganar. É dicir, meterte nun lío así, para que andes buscando e dando voltas e tal, como calé, eso que decías antes, non? Calé. Así é tal, pois é tal, está dicindo, non? E se está dando voltas a ver cal é iso que dando voltas. Pois, esas de matemáticas, vou contar unha curiosidade sobre... Bueno, despois conto, porque tamén está na presentación. Ando tirando outras cousas por día. Non, pero sobre os cálculos matemáticos se puxen para que vexan o engano, non? Que, de feito, é máis notorio porque o ser oral, cando as ves escritas xa sabes perfectamente cando é un verbo, cando é unha conxunción, pero cando se din de forma oral, pois a ver, espera que se escoitei ben, entón din, unha media é media feita e outra media por facer. Cantas medias poden ser? Entón, a resposta é múltiple. E isto é simpático, porque despois se me imagina a discusión. Que un diga, pois é tanta, ai, non, é tanta a outra. Ou, entón, que lle leve a contraria de interés. E chegar as mãos por iso. Tamén. Non, pero polo que tamén me interesa é porque sí que os cálculos que sí que aparecen, os cálculos matemáticos, porque ten relación co que víamos antes do CEU, da letra E, non? Deste didactismo tamén implícito nas adiviñas de que estas de cálculos matemáticos fan que os nenos comecen a botar contas e que digan, a ver, cantos son, mesmo cos dedos ou o que sexa, ou que empecen a dar. Entón son moi interesantes tamén nese sentido, non? Estas dúas. E despois,
as que a mí me pareceron, evidentemente, moi especiais, son as adiviñas de creación propia, porque aquí o mestre pues, dá mostras da súa mestría, nunca mellor dito, e aparece, pois, iso, unha... como Antón, digamos, ten esa sensibilidade para xogar coa lingua e coa nosa lingua, non? E fai unha homenaxe tan linda, que eu gostaría de lervos a adiviña número 17, que eu penso no 17 de maio, o ser o número 17, non sei se foi por acaso ou foi por... Claro, xa sei por cal vas, creo que xa sei por cal vas. Sí, pero a mí pareceme a maior homenaxe que lle podes facer a nosa lingua esta, non? Que canto máis a usas, menos se desgasta. Canto máis a gastas, máis vivas ela está. E calada pide a berros que a gastes, que a uses e a gustes, de noite de día, de tarde e mañá. Evidentemente, a nosa lingua, digamos, a solución desta adiviña. E eu penso que non sei, que aparte de revivir esa oralidade e que se ve, que a vives e que a entendes e que es capaz de transmitila e que me parece pois algo extraordinario, que aparte de recompilar e de preocuparte pola nosa tradición oral, que ao mesmo tempo tamén participes desa creación e deixes o teu gran de area, pois me parece moi interesante e desde logo non son, sí que penso que son dignas de ter en conta. Son 85, nada máis neste caso, e as seguintes virán pois, máis adiante. E por último, presentas as adiviñas criadas polos alumnos de quinto e sexto de primaria do Isaac Peral, que é a escola aquí de Ferrol, non? E aí tamén penso que, evidentemente, a creatividade da cativada está aí explícita, non fala por si mesma, pero ao mesmo tempo tamén penso que a túa man como mestre que guía a esas crianzas e que as leva a ser quen de criar eles mesmos unha adiviña nova, creo que tamén se ve, non? De feito, o último exemplo que vos leio, a número 19, di: fala, fala, nada escoita, conta e canta, canta e conta. Entón, voltamos outra vez, a musicalidade, a rima, a esa oralidade tan presente e ao mesmo tempo o que dicen, neste caso son dous cativos, Paco e Uriel, quen a fan, e pareceme que non sei, que até te dedicaron unha adiviña a ti, e por algo será. Que me parece que sí. Como foi esa experiencia? Pois, a experiencia, este libro, si ten algún valor, ese é o seu valor. Ese capítulo. Ese capítulo é o seu valor. Por que? Porque libros de adiviñas, pois hai moitos, en todos os idiomas, e en todo, hai moita xente que se dedicou a recoller adiviñas, a difundilas, aparecen en multitudes de publicación, sobre todo de carácter etnográfico tamén, desde de carácter didáctico vamos a unha librería e hai libros de adiviñas de adiviñas tamén tradicional, hai un montón, non? Pero eu non quería fazer tanto mesmo, se xa está feito, non? Pero poñer algunha diferencia en tal. E unha das diferencias foi pois facer uso do que é realmente da utilidade máis importante da tradición oral, para a miña maneira de ver. E a utilidade máis importante da tradición oral non é recoller as cousas que outros cantaron, que sí tamén, pero é recoller as cousas que outros cantaron, que outros dixeron, que outros bailaron, que outros interpretaron, que outros contaron, para que, unha vez nos entrou dentro, nós sexamos capaces de retransmitilo, transformado, modificado e cargado do noso interior. Iso é a tradición. E conseguelo, porque a modernidade está aquí. Claro, que apareza un móvil, que apareza xa non só unha vaca e un cuxo e exactamente, bueno, cada un no seu ambiente. Exactamente. As adiviñas naceron no medio rural, que era o medio culto, por así decirlo, ¿no? De calquera país. O medio rural é o medio culto, é onde está a cultura, onde nacemos todos, que sin pan non vivimos. Pois esa precisamente era a intención de meter tamén, e aí empezou a historia desa. Eu xa fixera traballo de trabalínguas anteriormente, con alumnado tamén, está tamén en Galaxia, no traballo na lingua, que foi unha experiencia preciosa co meu alumnado,
en Mugardos, non en Mugardesa. No que fixen o mesmo. Vamos recoller, como actividade, trabalingos. Pero preguntade a xente que os saiba de memoria, non que os copie de un papel, de un libro ou de un documento, non. De memoria. Alguén que lo conte de memoria. Ainda que aprendera no papel, pero que está na súa memoria, non? E despois, a segunda parte foi, xa que nós recollimos trabalingos, unha sorpresa moi agradable. Isto foi no ano, despois de Carnota, volvín para aquí e fun para Mugardos. Foi nese período, nese período non, despois de Mugardos fun para Lisboa, despois volvín para aquí, caí en Mugardos ese último ano, e ese último ano de Mugardos, que foi no curso 96-97, pois foi esta experiencia dos trabalingos, de recoller, aprendelos de memoria e despois reproducir e recrear. Que ti es parte da transmisión oral, da oralidade, da cultura, e, polo tanto, recrea, inventa trabalinguas. E de un curso de quinto de primaria, que era aquel de 25 alumnos e alumnas, uns 24 ou 20 tal, fixeron uns trabalinguas. Genial. Faltábame agora, cando estuve con este traballo, faltábame a aula, porque eu já estaba de xubilete. Foi no ano 19, eu estaba xa sin aulas, máis aburrido que non sei que, e entón tiven a sorte de que hai aquí, pues, ao redor moitos colexios, que hai un pouquinho especial, que é o Isaac Peral, que se me ofreceron a toda, desde que nos coñecemos. E pedínlle, por medio de alguna profesora, que pedín, me deixaba unhas aulas para contar sobre as diviñas, para ver que podía pasar. A xenerosidade do profesorado foi absoluta. Estiven, non me acordo cantos días, no mes de maio do ano 19, con eles, explicándoles o fundamento das adiviñas, como son as adiviñas, o xogo das palabras, todas estas historias. Había, como foi así a todo correr, no mes de maio, xuño xa as vacacións e xa se vai todo, pois continuamos despois, no mes de outubro, eran en maio, eran de quinto de primaria, creo que aquí debe de haber dúas, non? En quinto estaban en maio estaban en quinto e en outubro estaban xa en sexto. Nese breve período, pois foron feito un traballo de carácter didáctico, de carácter creativo, de carácter tamén de valoración do propio, e na casa está unha folliña que era modelo, un esquema para buscar adiviñas preguntando de memoria, non valen copiadas de outro lado, aínda que a persoa, igual que antes, non? Aínda que a persoa pudo aprendela dun libro, pero eso non fai mal, vale igual, non? Pero aprendeu unha de memoria, na súa quedolle nas neuronas, non? De onde era a persoa, quen era informante, de que si que procedía, que observacións así, curiosidades hai que poñer, e a solución da adiviña, a idade que tiña, todas esas cousas, non? Ferrol. Ningunha das persoas desas aulas son galegofalantes, infelizmente, na tristeza. Ningunha. Preguntaron no seu arredor e trouxeron nese brevísimo período, porque foron moi pouquiñas días de clase, non sei cantas foron, cantas aulas, non sei, 3 ou 4 en maio, e outras 3 ou así, non? En outubro, máis ou menos, debe de ser así. Pois da súa recolla, da tradición oral, trouxeron en lingua galega máis de 40 adiviñas. Están incorporadas a este corpo, claro. Pero faltaba a segunda parte. Para mí, no caso este de informanía profesional, a máis importante. Sabe xa como funcionan, como xogamos ali para recordar, non sei se recordades, coas baratas, recordades, sacamos das baratas portuguesas, que é o significado da barata, da cascuda, e tanto, que xogamos de forma colectiva con esa palabra, inventando unha adiviña para que se solucionase con esa palabra, pues, bueno, despois explico aí de forma xa máis genérica esta historia. Bueno, pois ali este traballo que vai aquí, esas 44 adiviñas que van asinadas cos nomes das persoas que as fixeron. Acordamos que
iban só os nomes, porque desta maneira queríamos indicar que representaban a toda a aula. É dicir, a colectividade, a individualidade é importantísima, pero sin colectividade a individualidade non sirve tampouco de nada, non? Porque somos seres colectivos. E ese acordo foi aceptado perfectamente, entón van asinados coas persoas que as crearon, evidentemente con axuda didáctica, para eso estamos os docentes, para ensinar e mellorar aquela forma de mellorar, porque tamén temos que ser todos conscientes de que cando se fai un acto creativo, cando se escribe un poema, cando se escribe unha novela, cando se escribe, o primeiro que facemos non é o que está ben. Hai que revisar, reconstruir, refacer, e volver a ler, e volver a escribir, pues, ás veces que seña necesario. E iso pues, tamén se inculca nesas aulas, non? Tivo que revisar e de hai que botalles unha man, unha axuda. Mira, que esta frase a mellor que se lle das unha voltiña, tal, non sei que, ou esta palabra, ou introduce outra cousa para mellorar o asunto. Está, pues, a parte máis bonita do libro, que estas 44 adiviñas, nas que hai unha de cada curso, eran 2 cursos, o A e o B, 2 aulas, A e B, das que hai unha que é colectiva, creada entre todos, e logo as individuais ou feitas por grupos, por 2 persoas, 3 persoas, alumnas, e así. É realmente, para min, un tesouro. O tesouro de adiviñas. Neste libro van todas as que se fixeron, esas 44, que puderon ser 60 ou 70, pero non se fora unhas 100, unha vez lanzada. Pois nada, agradecerche sinceramente que teñas feito ese traballo e darte os parabéns, evidentemente, por todo. Pois... E deixarte falar, que xa falei da vos. Eu creo que tamén xa falei. De manos estades moi aborrecidos xa o continuo, entón, e ali concluímos, non? Ben, pois, en primeiro lugar, que tócame ignorancia de hablar. Antes non eran eu, era o que estaba preguntando Eva, o contertulio de Eva. Pois, o meu agradecemento inmenso ás persoas que fixeron posible esta presentación, desde a editora, que dixo que había que fazer unha presentación, e eu, como son natural, nativo, a origen de Canido, pois, o mellor quería facela no propio barrio, non? Que temos tanta cousa bonita ahora por aquí. Agradecido inmensamente pues, a Eva, a Rafa, a César, que fixo aí tamén os contactos, non sei se me queda bien, todo a Asociación Cultural Muño do Vento, a Roberto, que é a Asociación Veciñal, que isto fora posible esta presentación, non? Que, como decía, bueno, está o libro é un lanzamento, non? Quería completar o dos, xa para enviar co resto. Quería completar esta maneira, aquí. Bueno, ademais destes 6 apartados que figuran, que se foron xa citados por Eva, hai, ao final de todo, unha ocurrencia, así unha ocurrencia maiores, e é que dan unhas páxinas en branco, despois unha pequena introducción, que di así, é o apartado 7, que di: cales serán, cales non serán as adiviñas fantásticas que ti agora inventarás. A persoa lectora, bueno, vai aquí un pequeno introducción e unhas páxinas en branco para que a persoa lectora tamén se faga autora no libro. Que argalle as adiviñas, que lle dea por argallar e que as escriba aquí. E propónse tamén que, se é posible, se se quere, tamén podense facer en grupo, en parella, no que se queira. As adiviñas tamén outra particularidade que eu non vi en ningún dos libros que consultei, seguramente haberá, porque non inventa nada do que xa está todo inventado neste mundo, pero o que non vi son as solucións explicadas das adiviñas.
Sempre, normalmente, todos os recolectores din a línea tal, solución, a palabra e punto. E ti apañas que interpreta. Está ben, prácticamente é obligatorio. Pero hai moitas que, sí, eu quixen explicalas pola teima docente. Está mellor. Pola teima docente. Entón, tamén, como apuntaches do vocabulario, Sí. hai moitas das tradicionais que son de orixen rural, a maior parte. E, claro, o vocabulario rural, pois hoxe ni siquiera se coñece. Eu ainda son dos que vin os carros ali en Torres, en Vilar Maior, e sei que era un fungueiro. Sí. Pero hoxe lle preguntas a calquera rapaz ou calquera persoa de aquí o que é un fungueiro e ninguén sabe o que é un fungueiro. Ainda que lle fungen con ele. Bueno, pois eso hai que explicar algunhas cosas aquí e tamén explicar o razonamento da persoa que propón a adiviña. Porque algunhas son, se non che explican, non as soluciones. Eu, polo menos, non. Sí, son complicadas. Son complicadas. O de fúnguele, pinguele, como vas a hacer? Non? Cada vez pode imaginar unha solución se quere ou non. Bueno, pois, a proposta de que ti tamén te fagas, ti persoa lectora tamén te fagas, que te metas no xogo de adivinar. Porque o xogo de crear cosas coas palabras é moi bonito. Así que a todo mundo non lle vai gustar, evidentemente, non? Como non todo mundo lle gusta a química, nin a todo mundo lle gusta a física, son maravillosas. Como as matemáticas, ou como a lingua, como calquera cosa. Bueno, pois, entón, unha explicación que me gustaría aquí dar pola manía docente, evidentemente, que levo comigo, que non son capaz de quitarme de encima, de como crear unha adiviña. Isto non o inventei eu. Eu aprendino dunha outra persona que tamén o explicou a min de forma moi clariña. Esa persoa chamábase Gianni Rodari. Gianni Rodari é un excelente escritor italiano que non solamente escribiu maravillosas historias para crianzas de 0 a 153 anos, porque, por se acaso, alguén duda de máis, estes que se queren resucitar despois, tamén les poden ler, non? Pois, que nos explicou na súa fantástica e maravillosa gramática da fantasía, que temos traducida ao noso idioma, que nos explicou distintos trucos que se utilizan, bueno, trucos, chamámoslle así, podemos, se queremos, non? Estrategias, formas que as persoas que escreven que utilizan para inventar, para poder salir de que pasaríase agora de repente eses cristais desa venta se volvesen opacos, sin que ninguén os tocase. Já temos unha historia empezada. Bueno, isto non o conta Gianni Rodari, que recompilou todas esas cosas, que non as inventou él, pero que as recompilou nesa maravillosa gramática da fantasía. E unha das que pon esta, como crear unha adiviña. Vamos a explicar así de forma moi rápida. Primeiro temos que definir unha adiviña. Pois unha adiviña ven sendo unha metáfora. Hai moitos tipos de adiviñas. Bueno, moitos, non son 50 tipos diferentes. Hai varios tipos de adiviñas. As máis bonitas, ao meu entender, son as metafóricas. Porque son as máis poéticas. Son pura poesía, moitas delas. Entón, esta vai referida precisamente ás adiviñas metafóricas. Hai outras que son con calembures, que son, a solución está na propia forma de falar, que se plantexa, unindo sílabas de palabras diferentes, normalmente de dúas palabras contiguas. A última sílaba dunha palabra e a primeira palabra da seguinte sílaba dan a solución. É outra forma. Outra forma son as repeticións, os dobles significados, as anáforas, é dicir, un montón de formas, non? Esta é a das metáforas. E para que vexamos como podemos construir unha adiviña calquera das persoas que aquí estamos. Por tanto, temos que aprender a construir unha metáfora. Vale? E como se tal? Pois a metáfora supón un estranamento dun obxecto real. É dicir, ver este obxecto que é real, que é unha garrafa de auga, e pensar que non o coñecemos. É a primeira vez que o vemos. E non lle sabemos o nome. Entón, temos que buscar unha forma de nomealo. Entón, primeiro é o extrañamento. É dicir, ese obxecto é descoñecido. Despois ven unha asociación e unha comparación. Con que poderíamos comparar isto? Neste caso, vamos con outro exemplo, que é unha das adiviñas que están aquí. Como sería a comparación, unha asociación de ideas. Asociar este obxecto
con outra cousa que nos veña á cabeza nese momento. E despois ven a elaboración da metáfora final, que aí hai que darlle tamén voltas e buscar a máis bonita posible, para dar a forma final, a forma esa poética, ben construída, non? A esa comparación que estamos facendo nesta adiviña. Entón, vamos ver, por exemplo, o extrañamento, bueno, vamos a ver, consiste en describir un obxecto calquera como se non o coñecemos, acabo de dicilo, e tal, non? Como se vísemos por primeira vez. Entón, podamos poñer este exemplo, que é unha das adiviñas da miña creación que están aquí, non? Por exemplo, unha fonte. A fonte de iso. Aí abaixo. A fonte. Non a coñecemos, non sabemos o que é unha fonte. Extrañamento. Pero empezamos a definila. Non sabemos como se chama, pero sabemos que é unha nacerente de auga, que a auga ven de unha parte, bueno, cada un aí se empeza a elucubrar todo o que lle dé a gana, non? Vale. O chorro de auga sempre está en movimento, é prateado. Estas son as ideas que escribí, que apareceron na miña cabeza, a outras persoas poñen a aparecer outras. Sempre en movimento, é prateado, brillante, trémulo, aparecen palabras por aí xa. Trémulo, brillante, prateado, a fonte. Unha pedra despois se recolle normalmente a súa frescura, constantemente. Durante o inverno, a fonte é abondosa. No grau. Ahora asociamos e comparamos. Compárense e asocianse os elementos descritos con outros novos que nos veñan a máximo. Vamos ver. Por exemplo, este. O chorro de auga é como un fío. Parece un fío así que cae. Non? Non se cae un fío ou como un cabelo. Nós temos unha fonte de cabelo na cabeza. A pía onde cae a auga é como a cabeza dun calvo que tivese un único pelo que engorda e que degaxa según a época do ano. Unha persona que non tivese cabelo, tivese aquí un así, non é un mexón, non? Un mexón. E de cabelo e de tal. E que ten unha circunstancia. Agora, no inverno parece que ten máis. E no grau parece que está máis careca, sabe? E entón xa nos poñemos a elaborar unha metáfora final. A partir destas asociacións, da comparación e tal, vamos dando voltas. Igual, nos poñemos así tal e non nos sae nada. Bueno, pues vamos merendar e despois poderemos. E mentre vas coller o bocadillo e tal, se aparca aí unha cousa. Vas e escribes rapidamente. Sobre todo os que non temos memoria. Porque se non se nos está quedando o que coñecemos o xamón no bocadillo, xa nos acordamos do que pensamos antes de que abrimos o bocadillo. Entón, elaboramos a mitad. Da fonte podemos dicir que é un trémulo cabelo, con aquelas palabras que xa nos dimos. Que é un trémulo cabelo, tembloroso, trémulo cabelo. Convén poñer as palabras bonitas, as que nos resulten máis así. Incluso aquelas que non se son moi usuais. Por qué? Porque senón nos quedamos sin elas. As palabras hai que usar cantas máis ricas e máis variadas mellor. As persoas falamos normalmente no día a día con menos de 1000 palabras. Toda a vida pasamos falando con menos de 1000 palabras. As persoas. Todo o mundo, todos os idiomas. Cando nun diccionario aparecen 60.000, 100.000 palabras. Entón, estaría moi empobrecido se as persoas que escriben non utilizasen as palabras adecuadas, non? Neste caso, utilizamos adrede esa palabra que todo mundo entende, un trémulo cabelo. E modelamos. Queremoslle un xeito de Cantarea, neste caso. Vai aplaudir, non sabía isto. Non son consciente disto, ou igual sí, pero ves, o do bocadillo non ten solución. Dime, tío, que será ese trémulo cabelo que degaxa no verán e engorda durante o inverno. Dime, tío, que se dimos esa forma, podía ser outra calquera, non? Dime, tío, que será. Verdade vos contarei que se non estuveramos neste discurso anterior, dar a solución desta non é fácil, Pois moitas adiviñas da tradición son así.
non é fácil dar coa solución. Pero o xogo non é precisamente non é únicamente dar a solución, sino comprendela. E entón, unha vez que non sabemos a solución, a persoa que nos dá unha adiviña normalmente é amiga. E entón nos di a solución, non? E xa nos estamos empezando a mover aí a neurona 5.312, se xunta todas as 214 e se conta aquilo que tal e organizamos aí a nosa creatividade con este tipo de adiviñas, non? Bueno, esa non é a fonte de Inso. A que non sabe? A ver, adiviña, de onde é esa fonte que tedes enfrente miña? Bueno, en Pontedeume, onde está aí a Torre de los Andrados. Concluímos o... Isto que? Non vai ora este. Por que? Non se move. Bueno. Os aplausos. No. Pois non quere. Non quere, nin aplaudíndolle. Non quere. Bueno, entonces non nos podemos continuar con a historia. Pois sinto moito, porque traía uns... É que non se move o Non se rato. move o rato. Non funciona o rato. Que? Sí, con control A, sí, para reiniciar. para... Bueno, y Ahora, sí, para que... ahora Ahora tarefa... Que non se move o rato. Aquí, administrador de tarefas, ¿no? Sí. Y ahora es que apagar algo. No, pues sigue sin... No, vale. Non te fíes dos computadores que... Son mellores os libros. Sí. Bueno, pues era comentar algo, non pasar, encima tiven a imprudencia de non coller non facer unha foto, unha copia en papel. Pero bueno, teño isto. Pero bueno, non era todo. Vamos comenzar a intención agora era facer un exame. Ya que estamos de didáctica e esas cousas, pues facer un exame. Eu vos propoñer unhas adiviñas a ver se dades coa solución. Vale? De paso explicamos algunhas cousas coas adiviñas. Entón, por exemplo, claro, que non son as que eu quería poñer. Era... A ver se me dades alguén solucionado isto mentre. Non. Apagar o que queran falar. Pero é que estamos conectados con... Estamos conectados. Claro. Apagamos a marcha. Sigue toda la presentación. Bueno. Non é ninguén para ir aos lobos, que seña máis experto. Non, é que non hai maneira, Por exemplo, cales son os vosos nomes? Candela. Candela. Teño aquí diante, a de Candela. A de Candela. É a de Candela. Palabra tras palabra. Recordas, Candela? Palabra tras palabra en perpetua formación. Ten este sabio tan listo, máis que listo, ben listón. Busca e rebusca, se queres información. E a adiviña que propuxo Candela. Que, como vedes, ten unha estructura, Está clavada, e é bon bonito. Eu lembro-me dela, Acordaste da solución, Candela? No, xa sabía que non. Ya sabía que non. Porque a mí me preguntades en algunas das que eu escribí e non me acordo de como era a solución. Volve a ler. Palabra tras palabra en perpetua formación. Ten este sabio tan listo,
máis que listo, ben listón. Busca e rebusca se queres información. Pode ser o dicionario, pode ser un libro en xeral, non? Palabra tras palabra o dicionario. E times tamén? Laura. Laura está aquí antes que Candela. A número 26. Vou contigo acompañado, cando andas, cando corres, ás veces vou de domingo, outras veces de diario. Que esquecer? Vou contigo acompañado, cando andas, cando corres, ás veces vou de domingo, outras veces de diario. Eran os zapatos, non? Eran os zapatos. E serán sempre os zapatos. Bueno, había unha, a ver se acollo por aquí, unha que estaba na outra presentación, porque me parece interesante comentar isto. É unha da tradición oral. Está no grupo das recollas por bibliografía. Que di así, porque outra cousa que eu fixen coas adiviñas de recolla foi modificar aquelas que me deu a gana modificar. É dicir, vamos a ver, modificar e entre comas corrixir. Por qué? Porque cando nos as persoas deste país recollemos da tradición oral no noso idioma cousas, moitas veces, o 105% das veces, hai castelanismo por medio. Hai palabras en castelán. E moitas veces tamén hai, confusións. Por qué? Porque estas son transmisións orais, por tanto, da memoria. A persoa retransmite aquilo que escoitou. Pero, se ten a memoria que teño eu, cando vai a contar, non se acorda nin a mitad das palabras, pero como quere contar, inventa. E fai unha versión. Por iso hai tantas versións na literatura de tradición oral. Das cantareas hai un montón de versións, nas adiviñas hai un montón de versións de moitas delas, pero hai outras que son confusións, precisamente pola invasión do castelán. Por certo, é un idioma ben bonito, ben agradable, ben animoso con nós, e, por lo tanto, non vai nada contra ele, pero está invadindo os terreos que non debe. Neste caso, este é un exemplo. E que aquí as adiviñas que recollín da tradición oral, eu non as reproduzo tal como se recollen. Pero, por exemplo, a mí unha cosa que les digo así en alto ahora tamén, que non me gusta nada, é cando xente que recolle cantareas e cantan en coros, en grupos, en tal, cantan con castelanismos, con castrapismo, con todo, con tal, e creo que non se debe de facer. Por qué? Porque estamos quitando esa outra parte da tradición oral, que somos nós mesmos. A persoa que retransmitiu unha cousa con un castrapo, pois era unha persoa que tiña un complexo. O complexo que non era consciente de que estaba retransmitindo outras palabras de outro idioma. Entón, eu sempre corrixo iso. E, entón, neste caso, hai unha corrección, pero que é moi interesante o porqué. Ya ves, mira, esta é a versión que poño aquí no libro, corrixida. Todas as que van con algunha emenda miña levan un asterisco, que tampouco se pense que está... Eu indico que aquí fixen eu algo, nesta adivinha. Puntas diante, ollos detrás, tes oiras, parvo, non o adiviñarás. Esta foi recollida no século XIX, en 1800 e tal, nos libros de Demófilo. Hai unha colección de cancioneiro da tradición oral española, de todo o Estado, feita por Demófilo. Demófilo era Antonio Machado de Álvarez, que curiosamente naceu en Santiago, non é galego, é andaluz. Naceu en Santiago, os pais eran andaluces, e é o pai de Antonio Machado, de Manuel Machado. E era un etnógrafo, que ten 11 volumes enormes, e ten unha parte deses volúmenes importantísima da nosa tradición en galego, ali onde están publicados o cancioneiro de Pérez Ballesteros, que é un fantástico en 3 volumes,
está editado en Sevilla. O Sevilla non tiña edición en Madrid, me parece, ya non sei, non. Aí estaba indicado. Bueno, pois, aí se recolle outra versión desta, que é máis ou menos, que non me acordo, non a teño aquí, evidentemente, bueno, se aquí ao final aparece, sin a 25 na solución. Aquí na 25. Sí, di, máis ou menos o inicio é parecido. Puntas diante, di picos para diante, ollos para atrás, e despois di, burro, son tixeiras, non acertarás. Di, burro, son tixeiras. Está dicindo a palabra. Eso non é unha adivinha, porque está dicindo implícitamente, xa, os digo explícitamente, non, xa está, non. Pero, si dándolle volta esta adivinha, pero como van a decir aí burro, son tixeiras? De tixeiras que é un castelanismo. É un versaño pola nosa palabra que é tesouras ou tesoiras. E claro, que ocorre con esta adivinha? Que nós nunca solucionaríamos, penso eu que nunca solucionaríamos, porque non sabemos o que é unha oira. É unha palabra que temos perdida. Ter oiras. Ter oiras e ter vertixe. Estar medio vive, así medio. ¿No? Por eso aquí ten sentido. Tes oiras. Tes oiras. Parvo. Hai algún grupo de adiviñas que son así moi insultóns, non? Dicen, parvo, que non sabes, non? Bueno, pois esta é un calembur. A solución está aí explícita. Por esa persoa que reproduciu esta outra, puxo a solución explícita tamén. Tesoiras. Burro, son tesoiras, non adiviñarás. Pero claro, falta o xogo literario aquí. A decir, con ese castrapismo, con ese castelanismo, o xogo literario non está. Está dicindo a palabra completa, co seu significado. Mentre que aquí dis, tes oiras, parvo, estás un pouco para lá, estás desvariando, non? Non aceptarás. E está dando a solución con esas dúas palabras, que xuntas forman a palabra da solución. Ese é un calembur. Tes oiras, parvo. Pero claro, aquí estás escoitando tes oiras, parvo. Estás pronunciando con interrogación, non? Non acertarás. Bueno, e rematamos con outra adivinha de exemplo. Librache de vos do examen por eso, a ver se foi unha argallada aquí de alguén, que non quería fazer as probas. Hai outra adivinha que está recollida en Carnota, que a mí é impresionante polo que significa. É unha desas de solución numérica, que é así, é unha historia. Digo, estaban unhas pombas nun prado e aparece un gavián. E di o gavián, bon día, sen pombas. E di unha das pombas. Non sei. Esta me parece que está aquí. Esta aquí. Esta é a última adivinha. Campo branco, semente negra, con 5 bois e unha chavella. Campo branco, semente negra, con 5 bois e unha chavella. Para mí o interesante desta adivinha é o vocabulario, a súa origen rural e a súa solución intelectualista. Campo branco, semente negra, con 5 bois e unha chavella. E campo branco, sabes o que é? Unha semente negra tamén sabemos o que é, pode ser, non calquera semente negra. 5 bois, con 5 bois. Bueno, e unha chavella non podían ser vacas. Non podían ser vacas. Bueno, hai xente que hai algunha xente que poderían ser vacas, porque cos pés tamén se pode, hai xente que fai, Sí. E unha chavella, a chavella é a peza que hai no xugo dos carros do país, que termo do xugo agarrado a cabezalla. A cabezalla vai o loro, non sei, a corda esa que van, e vai a chavella para aguantar o xugo. Campo branco. Semente negra. Aquí. Con 5 bois e unha chavella.
non digades que non é unha metáfora preciosísima da escritura, do noso medio rural, e da nosa tradición, que o gallo nos dure toda esta vida a seguinte, e toda esa vida. E moitas grazas a vos, públicas e públicos, pola paciencia de ter soportado esta taratara velada. Gracias. Solo falta que ahora funcionara esto. Está de decirme, no, que no funciona, que no funciona. Ahora se podemos apagar a Machado. Sí. Porque espero que se escriba o libro, claro, tamén. Non sabemos se se escoitou, porque a cámara está... Claro, seguramente sí que se escriba. Tienes todo aquí. Non sei que lle pasou.